Estamos nun novo episodio do noso podcast dedicado ás velas furtivas, que son esas mulleres terrenais e excepcionais as que admiramos, e hoxe temos unha convidada moi especial que é Maite Ríos. Hola, Maite. Hola, Xema. Moitísimas grazas por vir. Sempre nos parece un gran agasallo que a xente veña a compartir o seu tempo, que é o máis prezado que temos, non? Bueno, moitas grazas a vos tamén polo vosso tempo e polo espazo. Sí, claro. Nunca mellor dito. Neste caso, temos o privilexio de estar aquí no noso espazo Pop-up en Santiago, que xa sabedes que na Rúa do Hórreo 48 baixo e que ben merece unha visita. Para presentar a Maite, así en moi poucas palabras, Maite é unha bióloga especializada no mundo animal e ten feito proxectos a nivel estatal e tamén a nivel internacional de conservación e repoboación de especies como pode ser o lince ibérico, como pode ser o xaguar, e agora vai nos contar con máis detalle toda esta traxectoria. Eu a primeira pregunta que teño pois é, comenzando como moi desde o principio, esa Maite nena apuntaba maneiras, como era Maite xa, foi algo que enseguida se manifestou ou foi máis tarde cando se empezaron a ver estas inquietudes polos animais, polo mundo natural? Pois mira, no, Maite nena era unha cobarde, que segue sendo moi cobarde, pero unha cobarde valente, porque ainda que daban medo os cans, as vacas, eu son, vamos, meus avós da aldea, labradores daqui de cerca de Santiago, pero meus pais iban, vamos, deixábanos na aldea, non había estos campamentos ni nada disso, meus pais traballaban, entón nos fins de semana, pois levábanos á aldea, os bravos pasábamos ali, vamos, xogando cos curmáns e tal, facendo as cousas que se fan na aldea, o sea, pois veña a cachear as patacas, agora vamos cas vacas aí en riba do carro na palla, esas eran as vivencias, moi libres. Moi agora o que é a Escola da Foresta, que se paga por eso. Bueno, pois a aldea a mí dome moitos recursos, pero eu era super cobarde, vamos, acórdome de eso, pois que me daban medo as vacas, porque unha vez, bueno, me intentou turbar unha e debeu quedar aí un trauma infantil, dábame medo, tiña meus avós tiñan un, acórdome, Ron, chamábase o can, era un pastor alemán e dábame medo, e dices, ai non, por favor, que o ate, non sei que, o sea, era super cobarde. Agora cando penso, digo, Dios mío, que traballei iso, pois en varios continentes con fauna, non, silvestre, tal, e digo, de onde saquei? Non sei, a evolución foi, incluso che diría que hasta dudei a facer a carreira, que carreira facer. Ata que entrei na carreira en bioloxía, sí que me acordo unha conversa con meu pai, que foi gustábame moito a natureza, xa tiña inquietude por saber as aves, gustaban as flores, a natureza sempre tivo un efecto en min, non só de calma, sino de fogar, non? Eu sentíame a gusto cando estaba na aldea, cando estaba no campo, e acordo nesa conversa con meu pai de a ver que che gusta e tal, e dixo, bueno, mellor bioloxía, e dixo, pois tes razón, e probei e aí me enamorei. Bueno, eu, se hai algo que nunca diría de ti é o da cobardía, porque eu, o que a coñezo, algo destacaría que é a valentía, e creo que a partir das vivencias que vas contar vai quedar moi en evidencia, porque son cousas que calquera persoa se plantexa facer e lle dá como de pronto como moito respeto, non? Sí, pero é certo que tamén, o sea, eso do valente, non somos valentes, o sea, somos cobardes, somos valentes, o que pasa é que nos vamos facendo valentes porque vamos superando cousas, o sea, eu hai moitísimas cousas, e es que me quedan por superar, pero seguenme dando respeto ás vacas, o sea, eso, vamos, para moita xente debe ser, pero como pode ser? Valente tamén vai ca autoestima, eu empezo con moi baixa autoestima, con adolescencia con moi baixa autoestima, e vou collendo autoestima en parte, voume validando según vou superando cousas, non? E a nivel profesional, a verdad que me foi dando moita autoestima incluso para o persoal, porque eu mesma me dou conta, vamos, tuve unha foto no WhatsApp, que ademais me lembra a túa, cando a vin a primeira vez, que dixen, eu tuve moito tempo unha foto que era eu en riba dun cabalo. Cando estuve en Argentina, estábamos nunha illa, non podíamos, usábamos cabalos para movernos. Tiñalle pavor. O sea, eso, eu guardei esa foto non por eso de exhibición de estou encima dun cabalo, non era porque para eu recordarme, lembrarme a mí mesma, Maite, isto xa o fixeches.
E ao final encantábame, sabes? Pero partindo do medo, entonces claro que partimos do medo, creo que tamén é algo, a veces, bueno, son distintos, é anticipación, non? Bueno, sempre esas cosas, pero bueno, que agora din, ai, non, é un signo de inteligencia, bueno, eu quedome con esa explicación. Claro, tamén a mí me consola que digas eso. Moita xente di precisamente que as persoas valentes non son as que non teñen medo, porque, bueno, hai moitas cousas que facemos que ao final requiren moita valentía, moitas veces non somos conscientes, e simplemente que pois lle das un espazo ao medo e hai un momento en que cortas ese espazo, non? Pois durante menos tempo lle das espazo, pero ese medo está aí, non? Sí. Eu creo que é natural e tamén é unha ferramenta que, o sea, non hai que negar o medo, nin hai que, o sea, tamén nos axuda, non, a sobrevivir. Entón, eu creo que son cousas ca idade, cas vivencias, cas experiencias vas sabendo, non? De decir, bueno, pois isto ahora non o escoito un rato, e veña, intento, e o que si é certo que eu aprenden a quédate con algunhas desas cousas, incluso hoxe en día o fago, para enfrentarme cando tes así momentos de inseguridade, que os sigues tendo, o sea, eu sigo vamos, non creo que haxa a seguridade de todos os días 24 horas que exista, non? Pero a veces cando estás insegura, pois eu vou máis atrás e digo, bueno, mira, pero isto, por exemplo, e o mellor a xente di, pois cos xaguares, non? Pois a mí foi subir a un cabalo, sabes? O sea, a primeira vez, esas cousas. Sí. A ver, eu síntome aí reflectida tamén, por exemplo, con este espazo, non? Por decir algo, pois tamén moita xente me decía, que valente. Pois eu digo, pois eu abrín isto, ou pensei isto, e abrino con medo. O sea, cando estás facendo, tes medo, non sabes como vai ser, non sabes nada que vai pasar, pero hai un momento tamén en que dentro dunhas coordenadas aprendes a xestionar eso e a vivir un pouco con eso, non? Claro, eu creo que xusto, mira, acabas de dar no clavo. Para min a valentía é iso, é enfrentarte a incertidumbre. E ademais creo que é unha valentía sabia e a que necesitas para vivir, porque a incertidumbre está aí, non foi nin a pandemia, o sea, a incertidumbre é a vida. A vida é iso. Sí. Seguindo así, como coa túa trayectoria para ir entendendo mellor a figura de Maite, entón decides estudar bioloxía, especializaste en animais, que opcións hai? Quero dicir, alguén, claro, eu non coñezo nada este mundo da bioloxía, entón, de pronto hai animais, pero que hai mundo vegetal, que hai... Mira, a bioloxía é unha ciencia moi ampla, vamos, o estudio da vida é fermosísima e está moi denostada aquí neste... A verdade que aquí está moi denostada, noutros países, noutras partes do mundo, eu creo que está mellor vista. Tamén estamos relacionados co tema do ambiente, da natureza. Eu sí que teño unha tendencia, bueno, gustame o tema, a ver, teño referentes, os meus referentes, digamos, serían as tres primatólogas Jane Goodall, Biruté Galdicas e Dian Fossey, non? As máis famosas naquela época, bueno, había hasta la peli, bueno, todas esas cousas. Un pouco esos son os meus referentes ao principio. Entón, cando empezou a bioloxía ti tes a bioloxía molecular, que é a que dá máis traballo, que ademais é, bueno, super importante, toda a xenética, a bioquímica, que realmente é unha ciencia máis moi transversal, porque se empregan moitísimas cousas, en medicina, na investigación, non? Está en todo, a célula, a neurociencia, que hoxe en día, vamos, está descubrindo moitísimas cousas. Cando eu estudiaba, me acordo que era, ti nacías cun número de neuronas e morrían, era como, ai, Dios mío, que horror, ao suicidio celular, e hoxe en día se ve, sabes, que as conexións, que aínda cando somos adultos síguense facendo conexións, o sea, é todo, bueno, moi interesante. Pero logo había unha parte, pois eu quería conservación, e estudiei aquí en Santiago, e había, cando eu estudiaba, que eran 5 anos, tiñas animal, vegetal, ambientales, que tamén empezaban as carreiras de ciencias ambientais, e logo a molecular, era a de máis peso. Eu fixen animal, éramos só 14. O sea, de cento non sei cantos que saían cada ano, bueno, había 14. 14 locos que íbamos sin salida, porque eso era supostamente que vas a traballar. E, bueno, eso foi un pouco... A verdad que o fixen, pois, de corazón, que me apetece estudar eso, non? Ao final hai que estudar, logo traballarás do que se poida, pero me apetecía facer aí. E logo unha cousa que sí que aproveitei foi que unha carreira, acórdome de ver aquí na universidade un cartel dun curso, que non me acordo xa hasta se sería en Madrid, fixeime nos logos que tiñan no cartel. Entón, no cartel viña un logo que era Grefa, que é un centro de recuperación de fauna, que estaba en Madrid. E escribinlles daquela, isto era, bueno, escribinlles para irme de voluntaria, entón fomos 4 compañeiras da carreira, fomos para ali. Ese foi como o inicio, de aí empecé a tirar dun fío sin sabelo,
que era pois xente que traballa con fauna silvestre, coller experiencia, non? Porque eso pois foi un bravo, estuvemos tamén fora con FAPAS, ca Fundación do Oso, ali en Asturias, era un pouco empezar a pois a manexar, era, bueno, rescates, non? Imagínate pois unha ave colisionada a un boitre, colles un boitre, bueno, facer experiencias que non sei hoxe en día o fácil que o teñen os alumnos, pero eu aí empecé a probar, non? Como era iso e a darme conta de que me chiflaba. Sí. Hai dúas cosas que estás xa dando a coñecer. Unha é que enseguida saes de Galicia. Non sei se para traballar neste tipo de proxectos é máis fácil fora, se por aquí está menos desenvolvido. Bueno, ti nos contarás un pouco sobre isto. Empezas un pouco no mundo das aves tamén. Sí. Que logo das un xiro, creo. Creo que o máis doado aquí é traballar con aves. A verdade que cando empecé, bueno, terminei a carreira, apliquei, bueno, empecé a facer o doutorado en Biología e Conservación en Madrid, e ao mesmo tempo, bueno, fixen un máster de espacios protegidos, e os primeiros traballiños así, para sacar algo de co pouco tempo que tiña, ali en Madrid hai moitas máis oportunidades, obviamente, entonces, bueno, sin cartos, porque tampouco me podía meter aí en cursos, a pagar cousas nin nada, pero empecé a traballar en Faunia, que é como un zoolóxico que hai en Madrid, pero bueno, era fauna, veña, pois iba facendo cosas, e sobre todo, a ver, eu durante a carreira, como che dicía, fun facendo voluntariados, entonces, pois iba, en vez de irme de vacacións ou ao festival de non sei que, bueno, pois eu decía, veña, me vou unha semana, pois vou en Fapas, facendo era unha senda, non sei que, polo bosque, ir facer un pouco ali de seguimento a ver por onde andaban os osos, pero vas coñecendo xente, vas vendo que che guste ou que non, o sea, iba probando un pouco. Cando vou a Madrid, sí que coñecín, digamos, que me enriquecín moito ca xente que coñecín, xa só cos compañeiros do máster, pois porque éramos de distintos lugares, había xente xa traballando, entonces, bueno, empezas a, como en calquer, eu creo, ámbito profesional, que empezas a ver cousas, ideas, non? E ademais estás nun momento, xa, de que todas as ventanas, queres abrir todas as ventanas e todas as portas posibles. E de aí tiven a sorte de que unha compañeira da carreira estaba en Doñana, que é na Estación Biolóxica de Doñana, con Miguel Delibes, que era bueno, daquela levaba o grupo de carnívoros, e ofréceme, era o ano 2006, e aí era cando estaba o lince ibérico, bueno, pois nos peores momentos, non? No 2002 foi declarado en peligro crítico de extinción, o felino máis extinto do mundo, bueno, era un proxecto que estaban aí intentando criar e tal, e nada, eu fume voluntaria a contar cacas de coello, porque unha das cousas, obviamente, o lince come coellos e hai que ver a disponibilidade de presa, bueno, ali me fun, o sea, empezando como de cero, sabes, o sea, isto é para decir, sen sueldo, sabes, e ali a contar, iba cun aro por Doñana, pero bueno, era guai, porque iba... permitiume estar, daquela estábamos no Palacio de Doñana aloxados, os voluntarios, igual que cos distintos equipos de investigación. Entonces, imagínate, aquelas comidas e aquelas ceas a min, vamos, dábanme de comer xa, solo que as conversas. E aí foi un pouco, eu creo que foi onde a miña vocación se foi materializando, e bueno, me ofreceron as primeiras oportunidades. Primeiro me ofreceron ir a Alemania para apoiar un estudo que era de migración, vamos, ver a migración das águias pescadoras, que, bueno, hai moitas especies de migratorias, era ver se estábase vendo que, por exemplo, aí, unha cousa moi curiosa, que era, eu tiña que seguir 7 nidos, o sea, a min deronme un mapa, un billete de avión de EasyJet, cheguei ali á fronteira de Polonia e Alemania, sin nada de alemán, fun a un Lidl e había un dicionario, e collín un dicionario alemán-inglés, e con iso fun por ali, por Polonia, Alemania, seguindo os nidos, o sea, o que miraba era cando se iban, que, bueno, era moi curioso porque é unha especie na que primeiro se desaparece a nai do niño, recórdome vamos, logo un día desaparecía o pai, te iba seguindo, era todo sur, o sea, estaba en migración, íbase para África, e os últimos eran os polos e ademais por idade. Era moi chulo, ahora, traballo, bueno, era dendo a amencer ata o atardecer, sabes, seguindo aí co coche, con planos, aí sola
sin falar nada do idioma, bueno, foi Bueno, moi de película. Sí. Como supoño que despois, polo que eu sei, tiveches tamén unha experiencia en África, non? Que tamén é como moi de película ese tema. Sí, eso foi outro regalo. A verdade que tuve moitos regalos. Eso foi, bueno, o estar facendo eso da Alemania, xusto eu aplicara, o sea, sempre estuve en activa tamén aplicando a cousas. Había un programa que estaba moi ben na Axencia de Española de Cooperación, que ofertaba xóvenes cooperantes, que era como para que adquiriras experiencia en cooperación. A cooperación xusto eu, bueno, cando estuve en Madrid, que facendo doutorado estaba Madrid, bueno, está chea de recursos. Entonces, xa che digo, que a xente da universidade, que a xente do máster estaba na Autónoma, na Complutense, na de Alcalá. Entonces, bueno, como que viví moita xente, que me enriqueceu moito, e dai me falaron deste programa. Entonces fun directa, vamos, apliquei, acórdome que foran 2 días de entrevistas, había 2 plazas de bioloxía, eran para biólogos, unha era en Bolivia e outra en Namibia. E a mes me acordo porque cando fun a entrevista, bueno, fun con insegura total, porque eu realmente nunca traballara en cooperación, pero cando estaba, ademais, lembrome perfectamente, diante miña iba unha chica de Barcelona, que me parecía que estaba dunha ONG, que me parecía como deslumbrante. Dixen, claro, esta, agora vou eu chegaba de Alemania, ainda, vamos, eu vim de Alemania directa a facer a entrevista. Pero claro, tamén é certo que iba, bueno, pues como vou sempre, non? O sea, así como de campo xa, para, ca mochila, empezamos a falar, entonces me preguntaron que estaba facendo, expliquei isto das águilas imperiais e tal, debe parecer tan loco, vamos, pero estaba aí cun mapa, tal, logo fixeron máis segundo día, era entrevista en inglés, eu aí botei, bueno, co inglés este, sabes, de COU, porque son de COU, sí. Aí vamos para adelante, e lo que salga, e me acordo da pregunta de, bueno, se saíras seleccionada, onde te irías, a Bolivia ou Namibia? Eu non fixera, vamos, desto de agora que, sabes, que eu creo que a xente está máis preparada, como prepararte unha entrevista? Nada. Xema, non tiña nada preparado, pero no momento, o sea, foi aí como unha cosa de, pois yo la verdad que se tuviera unha filla, chamaríalle Namibia, o sea, eu vin os documentales de guepardos de Namibia toda a vida, o sea, nas dúas, e dixen, vamos, teño super decidido, xábanse de risa, eu creo que eso foi como, clic, peña esta que vai por aí, vamos, como... E nada, cando me chamaron non me cría. Entón, pois fun a traballar en proxectos de cooperación, estuve ali un ano, e, bueno, tamén outra experiencia increíble de superación, con moitos medos. A ver, África era, claro, cando eu fun, estamos falando, xa fai moito, 20 anos casi, non tiñas o móvil, o sea, non era todo... Claro. Fume, fixen parada en Johannesburgo, ibas con moitas... Acórdome unha chica de Doñana que estuvera en Tanzania de viaxe, que me dixo, ai, e nunca abras a boca cando te duches, non bebas auga, porque, sabes, era, o sea, iba cun terror, como dicindo, Dios mío, onde vou? E o mes estaba descalza e vamos, vendo unha cosa que aprendín, vivindo en distintos sitios e con distintas culturas, é que no one to one, no un a un, somos todos iguais. O sea, se hai xente vivindo que podemos, o sea, somos xente. Entonces, bueno, a sorte, non, de esos traballos, sí. Sí, é bonita esa reflexión, sí, de ao final quitar capas, non, de información que están facendo ruido e o que dis ti, pois no un a un somos... As diferencias, creo que está super ben, pero valoralas, non, as diferencias, pero hai moitísimas semellanzas, moitísimas. E incluso sen falar o idioma, porque eu cando estuve en Namibia, ali, sobre todo, bueno, hai varias linguas, pero a mí tocoume traballar moito no norte, en Omagenene, que estaba pegado a Angola, a 15 kilómetros da fronteira de Angola, que aquilo era, bueno, país en guerra, o sea, tremendo. Tuve así tamén experiencias, vamos, a típica de cazurra, de chegar ali, irme o domingo al mercado, sendo a única blanca, cun bolsito, por favor. O sea, esto... Daquela non, eu non levaba Lonely Planet, o sea, non sabía que era Lonely Planet así. Así que, bueno, nada, me atracaron, obviamente, vamos, experiencias desas tamén teño. Pero tamén o mesmo, por exemplo, o día que me atracaron, unha amiga namibia veume a buscar, porque sabía, o sea, enseguida se enteraron que habían atracado a la Blanca, e viñeron a buscar, leváronme, fixeronme de feito ese día, leváronme a unha costureira, fíxate, eso é a sororidade,
leváronme, ela e outra amiga, leváronme a facer a unha costureira e fixemos ese día, fixémonos uns traxes oxibambos así tradicionais. O xibambo é a lingua da lío, os obambos son están no goberno, bueno, era a zona dos Obambola, a zona de Obambo. E tamén como fun aprendendo poquinho a pouco palabras e tal, e incluso sin falar ben o idioma, como, sabes, notabas esa cercanía, esas, sí. Sí, tamén porque supoño que, bueno, en países como, o sea, como Namibia, por exemplo, creo que a mellor son poboacións que teñen facilidade para intercambiar pois información a través enerxéticamente, por decirlo así, ¿no? Como ese contacto humano teñen moi vivo, ¿no? Sí, e logo sabes tamén que penso agora, gustaríame volver a ir a algúns dos sitios. Fai pouco estuve con unha amiga que di que sufre ecoansiedade, porque esta amiga foi a que se foi a Bolivia, fixémonos amigas, o sea, que a bióloga que se foi a Bolivia, que ahora somos amigas, ela traballa en temas de conflictos ambientais e así, quedamos fai pouquiño, veu aquí a Santiago. Ela está traballando moito en América, pero tamén aquí en España. Decía que viviu moitos anos en Perú, na zona Amazonía, bueno, todo eso coñece, e que foi agora que é terrible. Eu creo que en Namibia tamén, por exemplo, estas cosas de fai tanto tempo, daquela non había esta digitalización, o sea, a comunicación non era todo con... Ali, por exemplo, era os roibos, non? Agora os roibos, eu tomo roibos, pero tomo roibos desde que estou en Namibia, porque ali era bebida, non? O noso café, a nosa cerveza, pois ali ti vas a un sitio e che ofrecían uns roibos, porque, vamos, teñen ali as plantas e o que desayuno, vamos, é a bebida... Isto descoñecía. A bebida natural, sí. Claro, porque ali, bueno, está o deserto do Kalahari, vamos, a verdade que é un país impresionante. Supoño que cambiou moitísimo, porque, bueno, cambiou igual que aquí, ahora chegarían os móviles, chegaría a urxencia, pero daquela era todo máis pausado. Entón, eu creo que tamén era era un espazo para a comunicación, para entenderse, para esa enerxía que falamos. A mellor agora volvo e non hai esa enerxía, espero que sí. Claro, claro. Pero sí. E despois dos roibas pasaste ao mate, non? Claro, logo, a ver, hai moitas cosas polo medio. A ver, despois, bueno, traballei fixen unhas prospeccións dunha especie que estaba en peligro aquí en España, no Ebro, e saí unha vacante en SEO BirdLife, na ONG, na Asociación Española de Ornitoloxía, e aí estou 8 anos. Entón, aí tamén, bueno, pois é outra forma de traballar, o sea, vamos, moi contenta, na delegación de Aragón. Entón, estuve vivindo en Aragón, ali enamoraime do Pirineo, o sea, a verdad que descubrín a montaña, e tamén me abriu outra porta, porque a mí sempre me gustou, eu creo que o que sí que levo desde pequena, e tamén nos xenes, non? Ao final, a aldea, o rural, o campo, bueno, ali as grandes montañas, porque, bueno, para min, vamos, era unha pasada. Entonces, apuntome a un club alpino, empezo a coñeceros con xente, a desenvolverme, bueno, aparte que físicamente son os anos nos que máis forte me volvo, porque non era así unha persona especialmente deportiva ni nada, pero me encanta, o sea, o tema o montañismo, a historia do alpinismo, bueno, todos estos gústame, o sea, non só leo, sino que tamén, bueno, dormir, facer, sabes, o sea, no inverno, pero non só de a típica excursión, sino pues, facer travesías, cousas destas, vamos, fixen aí moitas historias, e iso tamén me gustou moito, bueno, aparte de os mapas xa, los domino, o sea, toda a orientación, que son habilidades, que como che dicía, igual que cos voluntariados, son habilidades que vas collendo, e sin saber as vas a usar no futuro. Aí traballo moito con aves. E ademais de aves, bueno, pois, pouquinho a pouco, empezo facendo informes, máis de técnico de campo, e logo vou collendo, bueno, cada vez máis responsabilidades, e incluso axudo nun dos live da Rede Natura, dos espacios protegidos aquí de Europa, e así, e bueno, e cando levo 8 anos, chega un momento vital no que digo, bueno, creo que quero retornar a miña terra. E de feito aí é cando eu son moi así, vamos, digo, bueno, pois voume a volver a Galiza. Aí levabas fora sobre 10 anos? Aí levaba fora, sí, 10 anos. Entonces digo, bueno, pois creo que agora é o meu momento vital, quero volverme a terra, xa estaba xa pensando noutras cousas. Que pasa? Que xusto cando deixei, de feito, vamos a ver se con un mes,
E cando deixei a SEO, para volverme, o sea, realmente era, sabes, o sea, pois buscar algo aquí, porque quería pois vir a Galicia e buscarme aquí a forma, non, xa cando pensas de, bueno, quero vivir, onde quero vivir, como quero levar a miña vida persoal. Pero aí súrxeme, tamén, porque de vez en cando aplicaba algo, un posto de consultora externa de Nacións Unidas para un memorándum, o sea, vamos, que se fai cada 2 anos de especies de aves rapaces de África, Asia e Europa. A min isto pasou moitas veces que como vou dicir que non? Sí, hombre. A la vou de cabeza, bueno, pues ala, para Emiratos Árabes, porque además este mundo é moi loco, como financian en Nacións Unidas, iba a ser en Noruega, pero querían, bueno, quen financiaba casi todo eran os Emiratos Árabes, o sea, entonces tiñan ali na Axencia de Medio Ambiente, toda de mármol, bueno, un sitio espectacular, xa agora vos conto, pois era ali onde estábamos a oficina organizando todo eso para logo ir a celebrarlo en Noruega. Unha experiencia increíble. A mí me interesou porque, bueno, era unha forma de ver, sabes, como se todo o que a teoría, o sea, no que nos traballamos, non, isto está en peligro de extinción, isto está vulnerable, isto tal, o sea, como se fai todo eso, esos informes, o lugar no que se toman esas decisións, pois era ver, non, como se facía eso, ainda que eu estaba na parte administrativa, o sea, non no secretariado, non, pero si era velo. Entonces, bueno, pois foi unha experiencia enriquecedora, e logo eu é certo que todas esas experiencias laborais as meto tamén no persoal, porque no persoal, pois imagínate, o sea, me vou a Emiratos Árabes, estou aí nun equipo, vamos, multidisciplinar, con xente de moitísimos países, de tempo libre decídome meter nun equipo de remo, pasei 6 meses, mas nunca tuve unhas abdominales millores na miña vida, e gustoume moito, que non o esperaba. Bueno, metíme no equipo de remo, teño que contar que era solo porque hai unha cousa moi interesante nos Emiratos que eran os manglares. Eu quería ver esos ecosistemas, a única forma de ir, claro, que teñas un barco ou un equipo de remo, o sea, remando para... Entón, entrábamos 3 días a semana, o fin de semana tamén quedábamos e estábamos ali, sabes, pola noite, pero era unha barba, o sea, é unha pasada tamén o que teñen ali, que o van destruindo, claro, porque aquel modelo, bueno, no medio, area, esas cidades, sabes, esos... non sei, é unha pasada. Bueno, que aventura o do remo tamén, sí, esta segunda motivación, non? Sí, creo que sempre é superimportante, non? Eu creo que eso é superimportante, que para estar para equilibrar, porque eu, por exemplo, cando Emiratos, acórdome que hai que eu estaba indecisa porque dicía, pero que non me quero ir a Emiratos, e outra vez, sabes, o sea, a ver, eu viñera ca idea de queríame vir para Galicia. Entón, bueno, pues, ao final acepto, estuvo 6 meses, foi unha experiencia incluso profesional, te diría, tremenda, porque pasou de todo, o sea, foi no último día, cando nos fomos a Noruega, o meu xefe doulle un ataque, vamos, un ataque o primeiro día cando chegaban todas as congregacións dos distintos países, pois quedáramos, imagínate, se as 8 era o desayuno, quedamos ás 6 da mañán para ultimar cousas. Eu baixei era un hotel de 5 estrellas moi impresionante, destos con ascensores de cristal, que se vía todo. De repente vexo que outro iba falando co gran xefe que teñamos, que era un estadounidense, neoyorquino, e de repente vexo que o de enfrente, do noso ascensor, digo, ui, ese ascensor vese ali, non cerra, está averiado, de repente vexo uns pés, era o meu xefe. Entonces, bueno, saiu ben a cousa, xa vamos, pero foise ao hospital, e entonces fixemos nós o congreso. O sea, foi unha cousa como, bueno, pues a ver, vamos a buscar presentacións, a ver que tal, o sea, foi todo como a lo loco, e o conseguimos, o sea, saiu adiante, a min foi unha experiencia chula, pero bueno, de aí sí que xa foi como, pois, me vou xa a Galicia, así. Pues, bueno, foi como xa, pero claro, a segunda parte. E aí ven bueno, porque unhas cousas te levan ás outras. Entonces, cando eu xa estuvera en SEO Beer Life, levábamos 2 reservas, unha reserva do Planerón e outra a finca San Miquel, e viñera un amigo argentino que eu fixera o máster, que, bueno, ahora traballaba en espacios protegidos, e ahora empezaba a traballar nunha fundación, que agora é moi coñecida, chamase Fundación Rewilding Argentina. Antes era Conservation Land Trust, é unha fundación, bueno, moi
a ver, é coñecida porque está fundada por o matrimonio Tompkins. Doug Tompkins foi o fundador da marca Esprit e tamén da marca North Face. Ela era a COE da roupa Patagonia. Son dous multimillonarios que ademais de eso, de grandes empresarios que fixeron fortunas, eran amantes do alpinismo, facían, deportes de aventura e viaxaban moito a Sudamérica, os Andes, a Torres del Paine, todos os sitios. Entón, decátanse da pérdida de biodiversidade. Fan un grupo de Fan Ecology, a fundación Deep Ecology, a fundación de Ecoloxía Profunda, entón empezan pois a buscar que facer, non? Para revertir ou para frenar este... Entón é moi interesante porque está vendo, eu digo como, teño unha amiga que sempre di, de Nacións Unidas, que sempre di, hai outro nivel, Maite. É certo, están as accións pequenas que son super importantes, non hai que denostalas, e logo hai esas grandes fortunas que hai xente que sí está invertindo e tamén cree de que hai que frenar ou polo menos hai que preservar zonas. Entón esta xente decide que comprar terras, empezan en Chile, logo pasanse a Argentina, empezan cas montañas, porque sempre, os humanos o tema da montaña, a mí tamén me pasou, entendo, é como paisaxísticamente, como moi, non sei, moi inspirador, que nos gusta moito, pero realmente, eles empezan comprando terreos para traballar, para recuperar os ecosistemas e logo donalos aos países para crear parques nacionais, co compromiso de que se creen parques nacionais, porque a figura quizáis máis forte agora mesmo a nivel mundial para que non acabe noutra cousa, en expropiacións ou en minas, porque claro, son lugares que están amenazados xusto por cousas así. Esa viaxe, entón, os Tompkins, por suposto, eso non foi así doado, eso compra, imagínate, ven un yankee, vamos, que pasar aquí, empezan a comprar enormes parcelas, empezan a comprar e con esa idea, non? Entón empezaron que si lle iban a roubar que era por minerais, que iban a roubar o auga, que si sería unha base militar, enfrentarse con moitísimas cousas. E pouquiño a pouco van conseguindo credibilidade, teñen que traballar tamén a nivel das autoridades autonómicas, nacionais e tal. Entón é un proxecto moi interesante. Este amigo, que traballaba en espacios, foron dos que reclutaron para levar a parte de rewilding, que rewilding é recuperar a vida silvestre. Eles estaban xusto no norte da Argentina, hai unha zona parecida ao Pantanal brasileño, que desapareceron moitísimas especies, o século anterior, é unha zona, meteronse moitísimo ganado, ademais hai moitísimo apelido vasco, eu estuve na illa de San Alonso, que era de orixe, de un descendiente dun vasco, que foron ali, meteron gando, entón é moito para a venta de carne, así. Porque eran terreos que, como son húmidos, non se dá moita importancia. Estaban intentando, pero eran 2 millóns de hectáreas, claro, isto é como África, a mí me chifla, Europa somos tan pequenos, a diversidade, a riqueza, e quero decirlo porque tamén a nivel persoas é impresionante. É impresionante, a Argentina de Buenos Aires é unha cousa, é moi diferente a Argentina. Entonces, este amigo, cando chego aquí a Galicia, quedo uns meses, casi estive un ano, pero de repente tamén me di, ven a ver o proxecto, porque xusto necesito unha persoa para levar o centro de cría de xaguares, ca idea de reintroducción, e ademais, de outros proxectos de reintroducción, ali na illa que estaba no corazón dos Estreos do Iberá. Esas terras compraras a fundación e entón, buscaban alguén para ir a vivir e levar eses proxectos. E que fago? Ademais, me acordo, de fun pensando, eu vou a velo porque isto é unha oportunidade, ver ese proxecto, que chulo tal, pero ahora, Santiago, eu me vou a quedar aquí en Galicia, tal, pero non puiden decir que non. Estando ali, claro, aquilo era unha portada de National Geographic, é un proxecto tremendo, unha oportunidade, e quedeime e, non me arrepinto para nada, porque, foi un proxecto que me enriqueceu moitísimo. Un proxecto moi espectacular ata onde eu coñezo, agora nos contas con máis calma, pero como para empezar, como te preparaches para iso? Ou foi como, directa, aquí estou, sin rede, non?
Sí. Hai unha preparación previa, porque claro, calquera persoa que se poida imaginar de pronto nunha situación así, dirá, buf, eu non son capaz, a min agora dime o próximo mes estar nun enclave así en Argentina, que hai unhas condicións determinadas que nos vas contar, que non son doadas de me vou a unha cidade calquera con todas as comodidades, pois como se prepara alguén para iso? Ou é máis sobre a marcha, pois vas resolvendo? A ver, creo que un dos meus valores é a flexibilidade e a adaptación. Este amigo, chamo amigo porque xa somos amigos, o sea, ao final cos anos, creo que eso, vamos, me coñecía e aparte que, sin darme conta, o que che dicía, sin darme conta eu fun traballando iso, porque desde esa primeira vez que estuve en Engrefa, que eu fun un brao e me acordo que o fin de semana, daquela se podía, claro, hoxe en día isto non se fai, pero daquela era como, bueno, pois o domingo podes dar de comer a tal, o sea, ti te quedas ali, sí, vou eu, colleches un bito, bueno, pois o próximo día xa colles dous, sabes, o sea, era como... non estábamos, como non tiñamos cartos, as que dúas que fomos, quedábamos a dormir ali, pero eles non tiñan unha casa ni nada, entón nos quedábamos, tiñan unha pequena cabañiña, bueno, un sitiño onde comían, entón nos tirábamos un colchón, non tiña baño, o sea, estuven ali no brao, sabes, o sea, parecen chorradas, pero quero decir que desde moi tal, eu en calquer sitio dormía, o sea, era como, tiña unha sede por saber, por experimentar, sabes? Porque me parecía, para min era importante, e o que se estaba facendo quería aprender, a máis eso sí que é certo que eu sempre fun, non quero ser protagonista de nada, o sea, eu son unha formiga, pero quero, sabes, quero saber como funciona isto, entón foi moito a curiosidade. Cando o de Namibia tamén, o sea, o de Namibia non, perdón, creo que Namibia tamén obviamente, o sea, nasceu tamén, o sea, pois técnico de campo, calquera de técnico de campo, o sea, estivaste solo, eu acórdome polas Bardenas Reais en Navarra, eso, pois me levantaba ás 4 mañá, ás 5, sabes, en canto abría o día, aí na primavera, viña para estar censando esteparias, eu sola por ali, polo, vamos, aquilo era, son preparacións. E cando fun a Argentina, obviamente, me levou o seu tempo, sobre todo porque xa está sendo con un posto de responsabilidade, o sea, eu xa era responsable dun equipo, duns proxectos de reintroducción, era como o corazón, era o que se... A ver, a imaxen, que ademais os donantes, era onde viñan, non? Era como, tiña, por exemplo, o noso centro, ademais de que funcionaba ben, pero tiña que estar impecable. En calquer momento che viña, sabes, o sea, era todo con walkie, era, Maite, hoxe están a, sabes, o sea, vai a ir o avión de non sei que queremos que vexa o proxecto, porque claro, ese proxecto, para facer todas as cousas, é moi difícil. Ti imagínate, o sea, aquí, o sea, ti tes unha zona na que se extinguiron os xaguares, ti sabes que tes bo hábitat, porque eles levaban uns anos traballando, estaban introducindo desde a protección, que xa fixo que as presas naturais empezaran a aumentar, a logo reintroducións de especies máis doadas, non, para a xente, como era o oso formigueiro xigante, que tamén participei neso, que son especies, o mellor, con menos conflictividade de cara aos humanos, non, que podemos... E o xaguar era unha especie complexa, pero os que traballamos en ecoloxía sabemos que é importante, os depredadores teñen unha función moi importante e de feito axudan logo moito, xa non só de presas, estamos falando da ecoloxía, bueno, en Yellowstone se viu co lobo, desapareceu o lobo, volveron meter lobo, de repente apareceron castores, cambiou a dinámica do río, apareceron máis anfibios, reptiles, o sea, que interesante. Hai un complexo entramado, non, de interaccións e ten que estar todas as pezas. Pero hai pezas que os humanos gustan nos menos que a outros, entonces era todo un pouco complexo. Que tiña Ibera que era moi bo para iso, que a mí tamén comezou, que como son uns humedais, no centro non había poboación, hai moitísimo espacio sin que vai haber conflicto, que se estaba xenando, o sea, Parque Nacional, e que era, ademais, a liña do ecoturismo, porque temos moito safari africano, pero que América podes facer safaris, é impresionante. O sea, tamén igual de impresionante, entón estáse desenvolvendo moito, entón tamén dar outros temas de negocio, vai moi relacionado, non? Claro. Tema ambiental. E para que a xente se faga unha idea, cantas persoas erades neste espazo rodeado de auga? Nada, éramos 10 persoas, o sea, o equipo eran 10 persoas. Que para chegar á civilización máis cercana, digamos, civilización por... Sí, a ver, era o pobo máis preto, para que vos fagades unha idea, nós tínhamos que facer unha hora de lancha
e logo unha hora de todoterreno por area. Non sempre podíamos sair, o sea, tuvemos unhas inundacións de 2 meses que foi, quizáis para min, a crisis a nivel de equipo das crisis máis complexas, de como manter ali un pouco Shackleton, manter ali o ánimo, ir a traballar, sabes, todos mollados, non secaba a roupa, ali obviamente vamos a azúcar cando saíamos a encherte de alfajores, porque vamos, o sea, era o que tiña, sabes, o sea, comprábamos, eu saía a comprar, entonces tiña que medir a lancha, o que pesara, entonces, bueno, pues comprabas batata, mandioca, carne, porque ali íbamos carnívoros a full, e logo tamén nos cazábamos. O sea, ali, para comer, tamén a veces cazábamos para nós, e logo capturábamos tamén para os xaguares, porque os xaguares que no centro que tiñamos eran xaguares que todos eran de cautividade, os primeiros xaguares que tivemos. Entonces eran xaguares que viñan ou ben de algún zoolóxico ou de rescates. Tiñamos de Brasil, de Paraguai, dali da Argentina. Entonces o reto era que desos xaguares reproducilos e ter camadas que si foran aptas para a liberación. Sí. Xa que mencionaches así un pouco algo que me parece que ten que ser moi interesante e complexo tamén, o tema da convivencia entre as persoas que estades ali, o tema pola túa parte tamén da dirección de equipo, no? A xente vai predisposta, aquí temos que entendernos porque senón isto se vai complicar moito, ou non, ou cada un se desenvolve pois como lle sae, como é a convivencia entre vos? A ver, a convivencia é difícil, de feito eu creo que o que máis aprendín foi a xestión de equipo, o sea, a xestión humana. Unha cousa, por exemplo, que me levou sempre das cousas que aprendín en Namibia, estuve con 26 anos, e tamén estaba un pouco por encima de varios traballadores que eran, eso, pois, con outro idioma, eu era unha europea con pouca experiencia, a verdad que, vamos, era, o sea, binomio de desastre. E me axudou dúas cousas. Primeiro, creo que foi moi humilde, o sea, eu non intentei, porque eu fui moi consciente xa con 26 anos de que fago aquí, o sea, se non sei nada deste país, é que lles veñou a arreglar que? O sea, primeiro terei que entender, o sea, sabes, que como ser aberto, o sea, creo que en eso, pois, esa abertura, e logo outra cosa moi importante que me ensinaron ali, non vas a conseguir nada, aquí somos distintos, ali non consigues nada de malas. O sea, tens que sonrir, de feito, eles teñen, sabes, sempre che den nágua, e ti contestas nágua, por eso che digo, hai unhas formas, uns espacios, o escoitar de primeiro un pouco e despois se falan as cousas. Creo que esas cousas logo axudarme. En Argentina, obviamente, os primeiros 2 meses foi un desastre. Vamos, xa o digo eu, porque claro, eu cheguei cas miñas formas, as formas de traballar non son iguais, obviamente, entonces desde a linguaxe, que obviamente hai outras linguaxes, ali eran a maioría guaranís, falaban guaraní, entón cando se enfadaban xa te quitan, non? Toma, te cambio de idioma, estás fora. Pero tamén é unha cousa moi importante, bueno, pois o mate, a bebida do mate, porque o mate é unha conversación, vamos a ter unha conversación, entón nós non estamos acostumados, ao principio nos custa, pero despois a verdade que eu era como vamos, desde a mañán hasta a noite, entonces é unha cousa que ademais está moi ben, porque ademais de que compartes, ten un tempo. Claro. E as conversas teñen que ter ese tempo. Claro. Porque che fai, ahora bebo eu, que como ahora falo eu, ahora te escoito, eso perdémolo moito. Eso adquirimos, a verdade que a nivel de estudio de comportamento animal e todo eso, crecín moitísimo, isto xa ni non conto, pero vamos, todas esas cousas crecín moito en todos os traballos, pero co tempo crecín tamén moito como persoa en como saber levar xente, non? E sobre todo como saber e como ti tamén ir cambiando, o sea, tens que modificar cousas, pois o mellor isto que trabuqueime, non sei, o convivir, unha cousa moi importante para min, era, vale, estamos traballando, eu son chamame a patrona, que eso me dá máis, pero a patrona, vale, ahora dou estas cousas pola mañá, o sea, desayunando, imagínate, ti xa estás desayunando e xa estás, bueno, vamos a facer isto hoxe, tal, non sei que, temos que acabar isto, pero despois vamos a comer, e eu non son a túa xefa comendo, e cenando non son a túa xefa, e xa vamos a ver unha peli no portátil, non son a xefa, o sea, me quero sentar con vos, entonces sí que era, bueno,
había moita xestión, pero creo que de feito, vamos, seguimos escribindo, nas navidades sempre nos acordamos uns dos outros. Ai, que maravilla, Sí. que ben. Algo que seguro que a xente lle desperta curiosidade é, por exemplo, algunha situación na que te vises como un pouco máis límite, ¿no? Porque, bueno, a mellor alía pois había moitas a diario, pero algo que ti dices, guau, isto está aí tensando moito a corda. Coa xente, ao mellor. Sí, coa xente ou coa situación natural mesmo, non? A ver, eu ao principio, como me pasou cando fun a Namibia, o sea, vas con tantos medos. O primeiro mes eu creo que é o terrible, non? Que me quero volver, Dios mío. Eu creo que ali pasou uns 2 meses. Os 2 meses tiven unha confrontación moi grande con un compañeiro, porque ademais xusto cadrou que era Nadal. É unha cousa que aprendín ali, o sea, ali, claro, era tan especial, estábamos na portada National Geographic, obviamente estábamos todos super lonxos da casa, vamos, eu hiper lonxe, pero eles estaban tamén a 5 horas. Entón, eles traballaban 20 días e logo íbanse 8 días. Mais ou menos a partir do día 12, o humor cambiaba, o sea, viñan super contentos porque estuveron esa semana de vacacións, estuveron cas familias, non tiñan vacacións, esa xente, o sea, en Argentina, o sea, nadie chega ao final de mes, así que ao final traballaban, facían changas, como din eles, estaban traballando, pero estaban na familia, na súa casa, cos seus fillos, era... Entón, viñan moi contentos. Cando levaban 12 días estaban queimados, entonces, é certo que o equipo tiña sempre un punto, eso, bueno, pues hasta que levaba 2 meses non acabei de entendelo, non? O sea, non podíamos levar a mesma marcha, eu acaba de chegar e eu, para min era, todo, sabes, traballo. E tuve unha confrontación moi forte, bueno, en Nadal, por unha cousa, vamos, non o fixen eu ben, porque botei o sea, chamei a atención, e foi cando eu aprendín, claro, nós temos unha forma de expresarnos que é moi directa, é moi forte para eles. Incluso o idioma eu despois, bueno, falaba argentino perfecto, porque, vamos, non sabedes o que, vamos, isto, todo lo que, o sea, remeras, é outro vocabulario, o sea, hasta comprar roupa era como, ao principio, decía, Dios mío, non sei nin decir, non? Non é camiseta de tiras, non? O sea, todo era distinto. E aí aprendín, o sea, foi unha gran lección para min, de feito despois, que tuvemos conversa, seguimos traballando xuntos, e de feito fai un mes aínda estuvemos falando aí por WhatsApp, somos amigos agora, o sea, foi unha persona porque me ensinou, dixen eu, mima, o sea, teño que cambiar totalmente a forma de comunicar, teño que ver o momento, teño que ver onde, que eso se di moito, pero é certo, cando estás, sabes, ademais ali había moita presión, porque o mellor era, pois mañán, ten que estar feito tal, ven tal bicho, vamos a viaxar a non sei onde para buscar tal especie, sabes, bueno, con fauna sempre, ti con fauna non tes ou te levantas e de repente un animal está, sabes, pasoulle algo, pero bueno, ali había de todo. Entón, pero a xente tes que ir valorando a enerxía do equipo. Entón, eso foi unha situación límite, e ademais a partir desa situación límite, porque esta persona enfadouse moito, e foise. E acordome que o meu xefe me chamara e me dixo, queres que lo bote? Dixen eu, non. O sea, dixen, non, espera, vamos a dar unha semana de descanso, porque quero falar con él, e que volva... O sea, porque entendín, e creo que foi unha das grandes aprendizaxes. El era bo, e o único que chegara, o sea, ese vaso, sabes, non só por min, pero vamos, que non vin, eu como responsable, non vin que esa persona estaba, só lle quedaba unha gota para... E eso, sabes, logo que, bueno, pues esas experiencias son as que che van dando. Para validarme no equipo, tamén che conto, que cando eu cheguei, bueno, sempre te levaban, non, os locais, ca lancha, porque os esteros, bueno, pues non tes ninguna referencia, o sea, eso é... Entón, acórdame que vou iba con eles, pero como sabes por onde temos que ir? Porque aquelo te podes perder... No, el montecito, fíjese esa mata, esa mata, igual que aquela, o sea... Entón, cando pasou eso, esa semana, que non sei, que eu estaba, sabes, e claro, eso afectou o resto do equipo, porque ali, claro, foi unha discusión moi forte, e iso inunda todo o equipo, de repente, sabes, e como convivíamos e todo, entonces eu, na teisa, dixen, bueno, pois eu necesitaba tamén o seu autocuidado, non? Dixen, eu necesito, porque despois desta bronca, eu tamén necesito un día fora, e dixen, pois me vou sola ca lancha. Inaudito, o sea que
eu me fora sola ca lancha al pueblo, o sea, era como, sabes, Sí. o camiño todo chegar ao pobo, e me acordo que me fun, volvín pola noite e vou a comprar comida, víveres, e cando volvín pola noite, que vamos, fun cagada, obviamente, perdíme 20 veces, pero bueno, ao final cheguei, non sei, Sí. e eso foi a gran validación. A partir de aí, de feito, despois me dixeron varias, vamos, cando me fun en todo, dicía, unha corajuda, que o máis que che poden decir, Sí, sabes, de sí, sí, muller sí. corajuda. Ah. Porque decía, mira, aparte creé precedente porque a partir de entonces despois enseñei as dúas técnicos que viñeron despois a traballar, a veterinarios, a despois todo o mundo xa lancheaba, porque xa todo, o sea, foi como un Sí. hai que facer, o sea, faise. Sí. Xa está. E se paso a noite no estero, pois paso a noite no estero. Sí, sí. Pero foi esa determinación, o sea, tamén saber de cousas malas, sacar esa enerxía, non? Da rabia moitas veces sacas a forza Sí. para pasar o seguinte. Eso no fondo é moi animal, ao final, porque como demostro o meu prestixio como líder. Bueno, somos animais totales, Claro. e que tes que defender o territorio, sí, no, totalmente. A ver, somos animais. En ese momento necesitaba sair e ademais non quería que me levaran, porque quería que me respetaran. Bueno, pues foi, fíxate, non se me hubiera ocurrido que paraba, que me validaran fuera, pero eso para eles foi como, buah. Esta merece, sí, sí. Pois entonces a partir de agora facemos máis caso, sí, a veces tes que facer esas. E xa que falas das relacións coas outras persoas, hai outra relación da que seguro que sabemos moi pouco, que é esa relación cos animais. Como estableces esa relación? Como é ese achegamento? Como é esa comunicación? Como... A min cos animais é que me resulta moitísimo máis doado. Somos... No, mira que eu penso, somos animais. Temos moitísimos instintos animais, vamos, non sei, podía che a todas as persoas, incluso no tema de equipos, o sea, son cousas moi... que xa se deron na natureza, o sea, non somos tan evolucionados a veces como pensamos. Cos animais é máis doado, é máis honestidade, cos animais... A ver, hai que, obviamente, unha cousa que creo que ademais as mulleres en general, por eso tamén o das primatoras, das Jane Goodall, tal, que Liquios as contratou mulleres, daquela, Dios mío, mandar mulleres. Jane Goodall foi ca súa nai. O sea, foise ca súa nai ali, porque daquela, sabes, esa inglesa como vai ir sola, soltera, sabes, con 20 anos ali a Tanzania. Estuvo a súa nai, o sea, esas cousas que son, ela está estudiando, pero a súa nai estaba no campamento, o sea, é increíble, non, esas cousas. Bueno, pois, para min, bueno, non sei, perdínme agora, Nada, non te preocupes, un pouco esa relación cos animais. Sí, bueno, cos animais, que eu creo que temos moi instintiva. No, porque, a ver, creo que as mulleres somos, o sea, polo que Liki colleu mulleres, era tamén por eso, pola observación, a paciencia, el creía que eran cualidades, que obviamente tamén hai homes que as teñen, pero é certo que hai que ter paciencia, moita observación, valorar moito, sabes, non sei, eu creo que eso, bueno, a mí se me dou ben, incluso para tomar decisións, porque tiñas que tomar moitas decisións, e as decisións na observación, entonces por eso creo que tanto para o final nos equipos como sobre todo nos animais, tes que, a veces, moitas veces, a decisión é imos a esperar, imos a dar un pouco máis de tempo. Iso é moi difícil no día de hoxe. No que todo, unha solución ya, resolver ya, o sea, resolver, pero a veces se resolven só esas cousas, a veces hai que separarse. Sí, mira, aí collemos outra aprendizaxe. Sí, outra aprendizaxe que de feito practico agora, estou practicando de sepárome do cadro, porque quero reencauzar, o sea, vamos. E algún xesto entrañable de algún animal contigo, de algún xaguare, que a relación con xaguares é algo que, claro, que se nos escapa. Con xaguares, mira, eu teño, a ver, hubo unha vez, un día, esa, creo que para min, vamos, das que me quedan, acaba de chegar, eu creo que levaba, vamos, era esa semana, levaba mellor 3-4 días na illa. Tiñamos un xaguar impresionante, fermosísimo, que viñera de Paraguai, no Locedena de Paraguai, por 2 anos como reproductor. Este xaguar era un xaguar de liberdade, pero que mataran a nai uns furtivos cando ele ainda era cachorro. Entón, acaba de chegar a illa e nos facíamos, obviamente, para eles é un trauma, o sea, entre o transporte, o cambio de lugar, cambio de cuidadores, entón, estábamos, primeiro sempre o tiñamos nun lugar cerrado, pero as nosas instalacións, que eran bastante increíbles, eran ali ca vegetación natural, e non tiñan teito.
O sea, si podían interaccionar, podían baixar animais, eran, sabes, era unha cousa como moi, para que fora un pouco máis amigable, menos cautividade, pero claro, como son moi bons escaladores, o que tiñamos eran como uns pastores, que a ver, non nos hubieran frenado nunca, eu creo, pero bueno, sí que lle daban esa, sabes, esa alerta de non subas. Sí. Pero nós ao principio eu non llos conectaba, porque me parecía que xa eran moitas cousas, entonces lembro que era o primeiro día, bueno, que íbamos pasábamos, eran esos primeiros días, pasábamoslo un pouco, íbamos encendo para que el se fora recoñecendo o territorio, se fora pouquiño a pouco adecuando. Esos días estaba o manexando eu, o sea, facía o manexo, xa che digo, con moita espera, o sea, ti abras a guillotina, esperabas aquel. E unha cousa tamén moi importante, dos animais que aprendín a trasladar ás persoas, incluso a linguaxe corporal, non? Pero a tranquilidade. Se ti estás tranquilo, ti emites tranquilidade, vas facer que o outro tamén baixe. O sea, se ti non respondes, se non reaccionas, o outro, sabes, vai char un momento en que vai baixar. Entonces, cos animais funciona moi ben. Entonces, bueno, era ti abres, todo a modo, todo suave, sabes, todo sin amenazas, sin prisas, e eso funciona moi ben. Entonces, bueno, él estaba no seu territorio, o sea, estaba aí buscando territorio e tal, e de repente chámame polo walkie, e unha das técnicos tuvera un accidente. Na illa, iban a buscar os formigueiros que tiñamos, que estábamos reintroducindo, entonces tiña que facer un seguimento dos colares, de que non lles apretaran e tal, e o cabalo deranlle unha patada, entonces quedara no chan. E la chamara, que, bueno, que se quedara un pouco desmayada, que non sabía se se rompera algo, bueno, unha emerxencia. Ali estábamos nunha illa, obviamente, o sea, entonces eu dixen, vou ahora mismo, sabes, o sea, a prioridade tal, pero non podía deixar o xaguar ali. Entón, foi como, acórdome que o chamei, mirei, veña, por favor, entra. E veu como se o levara, non sei, domesticando, como se, o sea, foi un entendemento tal, e acórdome perfectamente, o sea, super suave. E quero decir que ele acababa de chegar, que levaba 3 días, o sea, eu levaba só traballando 3 días con el, e non estaba para nada, sabes, habituado, nin as dinámicas que logo se rutiniza, todo tal. Sí. E foi como un entendemento, e me acordo porque había unha voluntaria ali argentina que se quedou como, que máxico, como entendes? Eu, no, o sea, creo que nos entendemos de, por favor, pues, saben, para aquí, porque era pasalo, sabes, dun lugar super grande, que el tiña curiosidade a algo pequeno, entonces, por exemplo, esa foi unha máxica, pero bueno, hai máis. Sí, qué bonito, qué especial. Sobre eso, e cantas aprendizaxes que logo son trasladables, e tan necesarias, ¿no? A día de hoxe que nos está comendo... Pero me acordo porque fixen, o sea, non o chamei, foi suave todo, ¿no? Como, eso é o que trato, polo menos, tratei de trasladar logo sempre cas persoas que funcione igual. Por moito que pensemos, sabes, que presionando, apretando ao estilo militar, porque non sei, nunha guerra nunca estiven, espero non estar, espero que non entremos nunha, pero que non, que a suavidade tamén se consigue moito. Sí, en xeral, na miña experiencia, tampouco adoita funcionar eso. Sí, non sei tamén se como mulleres tampouco se nos autoriza moito, ¿no? A ese rol de... A ver, pa. Sí, eu nego-me un pouco a ese rol. Tamén hai un freno en min, por exemplo, como muller, que digo, porque nos abocan un pouco, non? No fondo parece que para estar, o sea, ti para entrar no modelo laboral, pois tes que, non? Vamos, temos que poñernos aí, porque senón non valemos de responsables. O sea, parece que tes que decir, a min pasoume, vamos, como responsable de entrar alguén e ir ao veterinario a darlle a man, porque claro, mide moito máis e máis ancho. E eu, ademais, sou unha persona, bueno, xa non vos digo que o uniforme, como me queda, o sea, me fago ainda máis pequena, porque os uniformes normalmente son para tíos, o sea, esos pantalóns, esos tal, vamos, os polos, eso a nós non nos queda, non hai, sabes, para chicas ni nada, o sea, eso é unha cousa que te ningunea máis, de certa maneira. Sí, isto está me lembrando a min, eu traslado ao mundo da obra, na obra é un pouco similar, pero vamos a centrarnos no teu. Canto tempo estiveches en Argentina, así, neste proxecto? Estiven 2 anos na illa, e xusto os 2 anos, vamos, saiu unha oportunidade de virme a España a coordinar o centro de cría do lince ibérico. O centro de cría en cautividade, que estaba en Extremadura. E, bueno, como, a ver, o proxecto do lince ibérico é un proxecto exemplar a nivel internacional, o sea, podemos estar moi orgullosos, tanto España como Portugal,
do proxecto, porque realmente era unha especie da que quedaban 100 individuos, o sea, en todo o mundo, porque quedaban 100, e como se conseguiu non recuperar. E non foi doado. Un exemplo, vamos, se fala del no ámbito da conservación a nivel mundial, e para min era importante porque aquí é moi difícil traballar en España, e ademais son 4 asentos, entonces isto como o xogo das sillas. Era como, se moveu, pois eu estaba en Argentina, era un luxo, pero claro, era España, e dixen, ostras, pois teño que coller ese asento. Así que vime para aquí. Moi ben, así que te foches a Cáceres esta vez. A Cáceres, sí. O sea, en Galicia... Sí, iba machegando, daquela me pareceu super, pero se vou casi a casa, pareceume preto, que pasa que a vida vaiche cambiando, o sea, eu cheguei a Extremadura, o proxecto, bueno, está chulísimo, o traballo tamén, pero entonces, bueno, a miña vida vital, obviamente, xa, bueno, vou cumplir 40 anos, e eso, teño aí un momento de que me levo o traballo a vida, o sea, isto é o que pasa cas vocacións, hai que alimentalas, pero tamén non hai que esquecerse dun. Entonces, esta cousa que xa tuvera cando nos Emiratos, que eu disfrutei moito, pero que decía, quero volver a miña vida persoal, non estaba nutrindo dunha forma, pero sempre no traballo, non? Ademais, bueno, Argentina era, o sea, vivía no traballo, obviamente, eran 7 días de traballo 24 horas, o sea, eso era, vamos, implicación absoluta. Sí. Unha tolería de traballo espectacular, el soñado, pero non iba acorde, sabes, pois eu na miña etapa vital agora quería priorizar a vida persoal. E xusto chega a maternidade, e aí chega un punto de inflexión, vamos, é unha bomba. Porque a maternidade sería que hai uns 4 anos, non? Mais ou menos. Si vai facer 5. 5. Bueno, sí. Contanos un pouco aí que retos, de pronto, que sorpresas te levaches, porque eu creo que a maternidade dá moitas sorpresas no sentido de todas esas ideas previas que nos facemos ou que non nos facemos, cousas das que non sabemos nada, e de súpeto, paf. Sí. Eu, bueno, non vou dicir con vergoña, porque non me dá vergoña, o sea, eu totalmente, vamos, de novas me collo, o sea, digo a bomba por non decir, vamos, unha hostia, o sea, non tiña nin idea, tamén non estaba tendo referentes, non estaba, sabes, non estaba tan implicada no traballo, no mundo voy a ser Jane Goodall, logo, bueno, che comentaba antes que o ano pasado aínda, vamos, estuve lendo un libro en as imaxes de como Jane Goodall, que foi nai, o sea, porque a historia, non sei se a sabedes, pero vamos, ela se enamora dun conde que era fotógrafo de National Geographic, valía sacarlle as fotos, ela guapísima, vamos, super xoven e tal, se enamoran, teñen un fillo, que pasa que os 3 anos, o neno con 3 anos, está nunha xaula na illa, onde ela... Porque, claro, os chimpancés se poden comer o fillo, o sea, os chimpancés matan a veces as crías do outro, entonces son sacrificios, claro, a min tamén me pasaba, o sea, non veía o meu fillo, vamos, en Argentina, no nivel de traballo que levaba, onde lo meto? E tamén é unha maternidade tardía que casi me perdo, o sea, eu recibo como un gran agasallo, porque para min eu sí que quería ser nai, o sea, que foi algo que casi me perdo, pero tamén é unha bomba e a nivel muller me sitúa me situou moi ben no mundo, non? No que vivimos, o sea, creo que o que dicíamos, pois, por eso freno moito, non quero ser a xefa agresiva, tal, porque creo que o modelo nos leva a eso, porque o modelo, bueno, o modelo laboral está, eu desde que son nai, vamos, teño super claro, o sea, ya non é a sociedade patriarcal, o sea, que o modelo laboral é un modelo cómodo para eles, pero para nós non, é imposible, xa non é o mundo da conciliación, é moitas máis cousas. Entonces, a min a maternidade é, eu son un calcetín e me dá a volta, eso foi a maternidade. E para irnos así a cousas concretas, sobre todo tamén para que as persoas que nos escoiten, seguramente todas as mulleres que pasan por esta experiencia teñen situacións similares, e para que esas que nos que pasaron por iso, pois se identifiquen, e tamén para que outras que non pasaron, pois lle soe, e aínda que hoxe a mellor non fai efecto, pois o día de mañá digan, cando in aquelo, algunha aprendizaxe concreta ou algún reto que te supuxese máis que outros, que che implicase máis tamén a nivel persoal, de cambio persoal, de decir, wow, esta situación...
A ver, a maternidade o que fai, primeiro é un freno laboral. O sea, aí, sabes, o sea, eu intentei, non, vamos, estuve en 3 anos e medio co meu fillo facendo ese malabarismo, non, que che piden. Non, claro, eu podo ser nai e sigo al mismo nivel de traballo. Vamos, se queres suicidarte, anímate, o sea, no meu, vamos, isto é a miña vivencia. É moi difícil, a ver, non é imposible, tampouco quero, o sea, pero sí que teñen que cambiar as cousas, porque realmente é un cambio moi grande. O primeiro cambio é que eu tamén pensei, bueno, xa está, o sea, te lo neno, e logo vas, consigues aquí, lo pones aquí, o sea, estas cousas ahora que están saindo, me parece genial que todo sexa, que las guarderías sean gratuitas, los madrugadores, los despertadores, los atardecedores, o sea, pero eu quero coidar o meu fillo, e quero traballar. E non quero perder o meu posto. E logo tamén, outra cousa que, o sea, que son moi consciente, onde están as mulleres responsables, pero que tamén teñen, sabes, esas conciliacións. Eu teño votado por favor, que sexa a reunión, non sei que, o encontro tal, pode ser online, por favor, para poder conciliar. Como vos dá tempo a ir ali, me quedo 2 noches de hotel, e volvo cos fillos, como facedes? O sea, era como, xenérame, de repente empezou a ter, o sea, unha xestión tremenda. E ao mesmo tempo, hai unha certa, bueno, hai un cambio totalmente de atitude hacia ti, porque ti, muller nai, é outro, o sea, de repente eres nai, o sea, para unhas cousas ben, quero dicir, no modelo masculino, non é como, o sea, xa é nai, o sea, non sei, hai como outra, bueno, certas atitudes que tamén notei, pero por outra tamén estás fora de cousas, xa se che quitan, porque xa se supón que ti non vas a estar para eso. Obviamente eu non vou a estar nuns horarios xa de fora, eso tiño claro, pero non quero estar fora, porque realmente nin a miña capacidade intelectual menguou, de feito creo que medrou a miña efectividade, a miña concentración, o sea, ti estás plena, cando estás no traballo, como sabes que non tes outro rato, eso me pasaba moito a min, que eu no meu tempo libre moitas veces aínda aproveitaba a facer algo, cando eres nai non, entonces sí que vas, é como, teño 8 horas, e vas a full. Non, eso non, sabes, eso aí hai moitísimo que mellorar. Eso por unha parte. Outra parte, a nivel xa biolóxico, o sea, ti pares, xa estás. Non, o sea, non, é moito máis, o sea, é que cando pares, esa cría, porque ademais eu o traballar en reproducción con animais, e xa che digo, na crianza, e nós tiñamos que ver que esos animais foran aptos, nós evaluábamos 3 cousas, unha era a depredación, non? A aptitude para buscar a presa, identificar as presas naturais correctas, que cazaban, que tipo de caza, o sea, facemos aí millóns de datos etolóxicos, pero aparte era o xogo social e a socialización. E os primeiros, o sea, nós tiñamos, vamos, eu recordo, a primeira xaguar que tuvo camada, estuvo 4 días que estábamos super preocupados porque non salía da madrigueira nin a mexar, o sea, nin a cagar, o sea, de pobre debía estar. Bueno, pues con dores, me imagino, pero sobre todo, sabes, porque non, esos primeiros, o do apego, a lactancia, todo iso que despois tío vives, necesita eso. O sea, non podes estar a outras 1000 cousas, ahora vou facer, espera que el padrón, non sei que, non sei cuántos, 1000 papeles, para la, non sei, o da lactancia tamén, me pareceu ridículo cando me dixeron, bueno, pues a lactancia tes unha hora, pero tes que collela en 2 medias horas a media mañana, e se quieres cogerla toda la hora, tes que coller o ao principio da xornada ou ao final, pero eso que é? Todos esos condicionamientos, Dios mío, o sea, sempre con esa cosa de que non, porque te la vas a usarla para ir a xogar ao pádel, non sei que pensan. O sea, ti estás físicamente, hormonalmente, o sea, emocionalmente, necesitas moito máis tempo. E creo que, bueno, que estamos nunha sociedade que agora mesmo é moi desconectada. O sea, a sociedade parece que só é unha parte, unha franxa de idade, con uns condicionamentos, nin nenos, nin vellos, o sea, este é un país para, sabes, as familias, e sobre todo, bueno, cando as familias, sobre todo, son as mulleres, cando somos nais, se nos está volvendo a mandar un pouco a casa, a soidade, eso me parece terrible. Sí, eu creo que hai moito que remover aí, precisamente, para que haxa como que se integre todo. Sí. O sea, que se integren as franxas de idade, que se integre a diversidade, que as persoas somos distintas, ¿no? en capacidades, o sea, que se entenda todo como máis... Tolerancia, un valor para min básico, tolerancia. Tolerancia, quero decir que eu, vamos,
como vivín tan lonxe, non? E tan, o mellor, estes últimos anos perdérame esta evolución, esta urxencia, esta conexión absoluta da xente, non? Entonces, cando volvín agora aquí, pois me levei bueno, non sei, a mí me chamou moito a atención de repente a xente, non? Eso, perdeuse moito a calma, e logo os espazos esos de, pois, nenos non, vamos, a mí me pasou, non? Na gardería, cando me dixen, non, pois hai reunión, temos a reunión de pais, pero que non veñan os nenos. Pero se é unha gardería, tes mogollón de xoguetes, tes aí un espazo, podemos asistir sen ter que buscar onde metemos os nenos, ou que falten espazos. Oye, chove, pero que os nenos teñen que sair á rúa, teñen que xogo libre, e as nais necesitamos, e os pais, tamén somos parte da sociedade, que parece que se nos está rinconando. Estou falando de pais, pero vamos, poderíamos falar de moito, o sea, creo que socialmente estamos tan individualizados, o sea, eu non me dera conta. E o mellor me estou dando conta ahora de a tendencia ou a onde estamos indo, estou alucinando. Sí, por unha parte ti volves a Galicia con unha nova situación persoal e despois tamén te atoparías pois unha Galicia de algún xeito algo distinto ou non, ou parecíache que todo seguía igual. Como notaches de pronto? No, bueno, está todo moi cambiado. A ver, está moi cambiado. Estamos na prisa, no urxente, está todo globalizado, vamos, me parece, o sea, perdemos un pouco, non sei, esta forma de mercar, non? Hoxe en día, bueno, pues, que está moi ben, vamos mercarse, pero que xa non existe as tendiñas, extraño moito, tendiñas, extraño máis, non sei, por exemplo, bueno, a Argentina non, antes se facía o das sillas fora ou máis conversas, agora que vas nunhas, casi nin hola, che din, non? É todo, por exemplo, viaxando cambiou moitísimo, eu acordome de facer casi amigos, o sea, viaxando, cando ibas viaxando, non? Falabas co do lado e tal. Eu teño ido, vamos, por exemplo, co meu fillo no tren, e dicir unha señora, que ben, que non lle pos teléfono. Por exemplo, temas pantallas, outro gran tema, pero bueno, que ti vas no tren e un vai facendo unha videoconferencia, o outro vai falando polo tal, o outro vai vendo unha película, e ali non se fala nin cando era un lugar tamén de encontro, era interesante, non? Tamén a veces, o sea, que podes ler un libro así, pero cambiou todo moito, moito. Eu, esa burbulla un pouco na que vivín, porque ademais, ande que estiven en Extremadura, que obviamente que aí cambia, pero estuve moi centrada no traballo, entre o traballo e a crianza, a verdade que eu estuve, ademais vivía no medio do campo, pois non fun consciente. Consciente agora, de feito eu, vamos, el Bizum, acabo de empezar a empregalo, vamos, foi super analógica, e o tema de, vamos, millóns de cousas, o sea, nego a ter 20 aplicacións en o móvil, me rompe la cabeza, o sea, son un pouco así, que obviamente hai que progresar, pero sí que non quero que me rouben o tempo, porque si é algo que valoro moitísimo, e o tempo creo que é calidade, e non quero que se me pase a vida así. Sí, o tempo é o grande tesouro, claro. Sí. Como afrontas agora o teu futuro profesional? En que fase estás a ese nivel? Pois mira, con incertidumbre, a verdade. Pero como é parte da vida, asumo a ver, eu renuncio, bueno, non renuncio, pero é unha renuncia realmente, eu collo unha excedencia, chega un momento no que estou agotadísima, ademais tive algunha doenza física que eu xa achaco a queimazón, porque, bueno, sabes, despois de ter fillos, eu non tiña tempo, o sea, traballaba, tiña unha persoa que cuidaba o meu fillo mentre eu traballaba, chegaba a casa, bueno, vas a outro ritmo, hasta físicamente me noto esgotada, sabes, mentalmente tamén me empezan a ver un pouco queimada. Eu tive moi claro de que eu non me quero queimar, o sea, algo que me gusta, e tamén a nivel de circunstancias, bueno, hai valores que a familia e tal, e decido voltar a Galiza. E iso é unha excedencia, pídome unha excedencia. Pensando que quizáis podería retomar aquí. A verdade é que aquí, agora mesmo, bueno, non teño así ninguna oportunidade, puxenme xa de seguida, bueno, dixen, vou empezar a estudiar, estou, bueno, preparando oposicións, porque é o que vexo, así, algo de, que me poida, polo menos para empezar a traballar, pero realmente é unha renuncia, o sea, unha renuncia polo que che digo, porque as condicións laborais, o sea, para no posto no que estaba e o que se me estaba exixindo, pois agora mesmo non as podería cumplir, e ademais
unha cousa, creo que fun super honesta cando eu pedín a excedencia, e dixen, ademais que creo que se sigo así non vou a poder nin aguantar, sabes, nin o ritmo, nin me quero eu perder, o sea, romper eu, o sea, foi como antes, eu non me rompí, nin cheguei a esa, pero foi un momento de, non, sabes, non quero, o sea, foi eso de, non quero que o traballo dirixa a miña vida. E a gran, bueno, estou agora pois nunha etapa vital, imagínate, pois reinvéntate, e bueno, como teño eso cada vez que, como agora, non? Que me vou acordando de cousas que superei, digo, pois xa navegaremos, o que xa que navegar. Claro. Ao final, coa adaptación e flexibilidade da que falaches, pois podes facer moitas cousas. Falando da docencia, non? Que che gustaría a ti inculcarlle a eses futuros alumnos? Pois mira, primeiro, que a natureza non é un lugar, isto é unha frase de Gary Snyder, pero que a mí me chifla, que a natureza non é un lugar que vamos a visitar. O sea, o noso fogar somos nós, que non somos animais, obviamente, que temos que escoitarnos máis, e que temos que coidar o noso entorno, o noso medio ambiente. Entonces, bueno, eu o que vexo ademais cada vez máis a xente que todo isto búsqueda, bueno, isto de que tes que abrazar árboles, porque nos están faltando árboles. Eu, por exemplo, meu fillo tivo na gardería xa lle pasaba, moi movido, que non quería volver, non, do recreo. Eu entendo perfectamente as mestras, ten toda a razón, ten que, sabes, límites e tal, pero tamén entendo esa necesidade de, é que non me apetece entrar dentro, porque aquí fora, sabes, o sea, eu creo que é unha necesidade tan nosa, tan innata, que estamos perdendo esa conexión tamén, o tema da natureza, aparte que hai xente, eu teño unha compañeira de piso, fai moitos anos, que non saía ao campo porque na erva lle daba medo de encontrarse unha serpe, o sea, esa é unha desconexión. Eu non me río dela, o sea, porque era unha desconexión, o sea, realmente estamos chegando a un urbanismo e é unha pérdida de tolerancia, non? Eu creo que iso é moi importante para a adaptación e para o que veña, porque temos incertidumbre, isto para todos, entonces, o mellor non vamos a ter estas condicións no futuro, entonces, tamén que teñamos esa amplitude, non? De tolerancia a cousas, e sobre todo que a natureza nos dá para a mente, para o corpo e para todo, entonces máis, bueno, isto tamén é unha das cousas que a mí me gusta moito de Santiago, hai que decir, porque temos moito verde, e Galicia é moi rural, a mí me chifla, o sea... Plantexouse algunha vez, Maite, escribir un libro? Porque creo que entre historia e historia, aprendizaxes, dá para varios libros. Sí, podo dar varios libros, pero non sei se alguén o lería. Sí, seguro que sí. Bueno, sí. No, bueno, pero vamos, por libros hai moitísimas cousas que ler. No, eu máis que nada sí que, bueno, un pouco que me gustaría, a ver, para min, sabes, o sea, creo que hai que transitar a vida, eu estou ahora en etapas, non sei onde me vai levar, o sea, pero me quedo con ca sorte, o sea, para min creo que algo tamén que, a sorte, non, que tiven de vivir moitas cousas, e, por exemplo, me gustaría moito eso, trasladalo ao meu fillo, pero logo outra cousa, tamén unha reflexión que fago hoxe en día é, por exemplo, que a mí me sorprende moito que as mulleres somos a metade da poboación humana e, sen embargo, non estamos representadas no mundo laboral, que, o sea, o mundo laboral é todo, sabes, é moito, o sea, quero decir, eu doume conta, bueno, de que vamos moi atrás, de que está moi sesgado, de que temos moitas máis dificultades, de que entramos así a igual con ellos, pero non, hai que cambiálo, o sea, isto non está, sabes, o sea, ao final se ve, non? O sea, ao final eso, pues, unha excedencia, eu, as amigas que teño, o sea, casi todas, a excedencia, a reducción de jornada, o sea, faste esas cousas, ou cunha culpabilidade tremenda, porque deixas o neno, teño unha amiga en Madrid, deixa o neno en madrugador e se vai a recoller en la segunda actividade extraescolar pola tarde, desde moi pequenos, os nenos moi pequenos, xa empezan pronto a escola, e digo porque eu moitas veces vexo paralelismo cos animais. O sea, eu para que esos sexan aptos, non? Esos linces que son aptos e que ademais se vía que a mortalidade, que, o sea, son aptos e que están sobrevivindo, están tendo camadas, están recuperando a poboación, teñemos en conta moitas cousas. Entonces creo que non estamos tendo, ca nosa especie, e con esos casos non estamos tendo en conta iso. Entonces, que temos que estar representando, que temos que estar en postos
porque ademais sabemos tomar decisións. Creo que somos boas tomando decisións, creo que somos boas consensuando. E logo faltan referentes, en referentes masculinos, porque encantan as referentes femeninas, como decíamos, pero son como extraordinarias, excepcionais. Entonces, isto falta da excepcionalidade, o sea que iso ten que ser a norma, isto falta, o sea, moi ben a astronauta, pero ten que haber máis, non ten que ser algo excepcional. En cambio, non vexo referentes masculinos de corresponsabilidade, referentes masculinos, sabes, de eso de calidez, de non ser ese, vamos, a mesa de Trump, pero vamos, estas cousas, o sea, non, pero terrible, pero quero referentes masculinos, porque, por exemplo, teño, non, co meu fillo, ou ainda que fora unha filla, pero que sexan que os nenos teñen que ter referentes, sabes, adecuados, pero bueno, hai moito que falar. Sí, moito, moito. Isto dá para outro podcast. Sí, podemos repetir, queda aí anotado. Falando do teu neno, xa foches dicindo varias cousas, pero unha pequena cousa na que che gustaría deixar un legado mellor ao teu fillo, algún aspecto no que digas, isto gustaríame que o recibise mellorado. Pois a ver, a min me parece que agora mesmo, por exemplo, o tema do odio, non? O que se fala moito, o sea, creo que se fala moi mal, que, o sea, creo que hai unha linguaxe que hai que coidar. As palabras son super importantes, as palabras definen, as palabras determinan, e creo que estamos nun momento, o sea, se pode dicir calquer cousa, podes mentir, podes, o sea, son valores tremendos, e eles, o sea, porque ti podes ser na casa o que queiras, pero obviamente teñen a presión social é fortísima, e tamén entonces creo que temos que cuidar eso polas próximas generacións tamén, non? E creo que eso, o sea, sabes, é super importante. Me gustaría mellorar eso. Moi ben. Pois imos ir terminando. Para terminar, hai unhas preguntas que sempre facemos. Unha delas é se nos podes compartir unha frase que para ti sexa como un pouco de cabeceira ou incluso algún libro que ti recomendases, que che cambiase un pouco, que che supuxese así un antes e un despois. Pois moitísimas. Bueno, unha frase a que vos decía de Gary Snyder de a natureza non é un lugar que visitar, é o noso fogar. O sea, ser conscientes diso, porque creo que non a cuidamos, o sea, non estamos, é como algo de ocio, é como parque, non, todo o que temos, todo, a roupa, a medicina, todo ven da natureza. E a natureza non, vamos, ten resiliencia, pero tampouco pa tanto. Un libro que lín, mira, non sei, hai moitos, pero un que me lín xusto antes de, o pouco de deixalo o lince, de pedir a excedencia, foi un libro que se chama O valor da atención. E sinto, porque non me acordo agora, é un periodista estadounidense, que fixo ademais un retiro para a desconexión digital, de como afecta, non? Agora sí que hai moita máis información, pero bueno, isto foi escribiu, non creo que despois da pandemia, bueno, e que estamos perdendo a atención. Iso tamén é moi importante. Entón, a mí, por exemplo, as cousas que, claro, neste ano e medio, nun currículum, non, pois, bueno, din algunha charla, participei en algún curso, pero realmente, bueno, non, ademais estou un pouco frenada, non me apetece, sabes, rellenar, porque aquí estamos con el titulismis, con el tititi, digo, non me apetece rellenar currículum, o sea, porque estou rellenando currículum vital. Eu estou aprendendo cousas, estou crecendo. E iso logo se ve no traballo. Entonces paso un pouco xa desto de voy a hacer el curso, voy a hacer el tal, o sea, que non está mal, hai que formarse, pero quero decir que eu estou nun momento no que estou me formando en outras cousas, estou collendo bases, pilares, sabes, para outras cousas. E logo tamén o estudio, por exemplo, non o gustoume moito porque estou despertando outra, sabes, o sea, centrar, eso decía o xa cando estaba traballando, porque cando, ainda que eu traballaba con animais, sí que xa era la multitarea, sobre todo cando cheguei aquí a España, bueno, multitarea total, o sea, ti estás, si te recibes el mail, Maite, no sé qué, las hojas de tal, las fichas de tal, te chaman, oye, que el lince no sé qué, era como multitarea, non funcionamos ben en multitarea, entonces eu extrañaba o de, quero estar centrada en algo, e recuperas non só a atención, o sea, para moitas máis cousas esa atención. Entón, para min, el valor de la atención, o recomendo. É un libro moi bo, trae moitísimas, o sea, fai moitísimas cousas, e outra reflexión moi importante dese libro, que tamén non quero decir, é o final do libro, pon, non, porque vai moito as pantallas entre o móvil, o email, bueno, o sea, pantallas, ahora todo en vídeo, ves nos facíamos moitas formacións ahora no traballo, eran todas
online, con un vídeo, que aburrimento, o sea, por favor, o sea, xa che ten que molar moito para aguantar, sabes, o sea, eu así o digo honestamente, pero é que me fai gracia porque ao final di que iso ten que ser, ten que haber normativas e que se implanten, de verdade, e se executen, porque deixarnos a nosa responsabilidade de todo isto pasa cos rapaces o sea, os pais podemos lle quitar un rato ao móvil, pero é que está por todos lados, o sea, teremos que ser, o sea, teránnos que axudar as sociedades, sobre todo as autoridades, as normativas, a legislación, igual co tema do azúcar, o sea, se eu vou ao supermercado e teño ao lado da carne os chocolates, ao lado do pescado as patacas fritas, e chego, vou a pagar e ainda metes, sabes, 20.000 chocolatinas, chupa-chups e non sei que, o sea, por favor, que non todos os días os temos aí, que voi super fuerte e voi super determinado, o sea, tamén estes momentos de baixadas de hormonas, non sei que. Entonces, me parece tremendo, estánnos poñendo os cidadáns todo o peso na mochila. Tamén hai moito eso, no? De tú, venga, esas actitudes e tal, veña, non, este libro fala, bueno, está moi ben, fala tamén disso. Bueno, pues tomamos nota. Sí. Sí, para lelo, porque sí que parece interesante. Cale dos mobles que ves por aquí de vela furtiva o que máis che gusta ou che chama a atención? Pois a min, o que máis me gustou foi aquel dali, o armario que tedes. O armario... Con bóveda, así como con bóveda. Ah, o armario Lea. Sí. Sí, gustoume moito. Vamos, que me gustaría para telo na casa. Sí. Ah, que ben. Pareceme moi natural, sabes, moi cálido. Gustoume moito porque me parece moi cálido, moi natural, e iso gústame, sabes? Ah, que ben. Sí. Que piropo, vindo de ti, un piropo. No, que moi chulo. Digo porque o tema... Bueno, mellor por eso, por esta fase na que me topo, pero me gusta moito, vi moitas formas redondeadas, moitas formas o sea, xusto que digo de que quizáis agora estamos nunha sociedade moi esquinada, quizás eso, exceso de azúcar, exceso de pantallas, exceso de falta de social, que nos parece que o COVID ao final non nos trouxo todo pegados que tiñamos que estar, sabes, eso nos falta. Bueno, e para terminar, onde te poden contactar, se queren localizarte de algún xeito, como poden facer? Bueno, teño un mail super, vamos, estou en LinkedIn, pero sobre todo teño un mail que é queixo con membrillo, que bueno, manteño, vos direi, vamos, George Schaller, que é un dos top así de ecoloxía de toda a vida, como Jane Goodall, que tive unha sorte de coñecer en Argentina, fixome máis un amigo, vamos, un vídeo que gardo con moito cariño, porque decía, por que te pusiste a ti un nombre de un postre? Porque é o meu postre favorito, o queixo con membrillo. Así que nada, podes escribir a queixoconmembrillo@gmail.com, ou encantada, vamos. Ou atoparte en LinkedIn, sí. Maite Ríos. Sí, e xa non en moitos máis sitios, teño Instagram, pero realmente un pouco por seguir, por conectar con algunhas amizades, pero Instagram logo eu, cando tuve xa Funai, decidi xa, bueno, non quixen seguir alimentando aí, pero vamos, isto tamén se me pode escribir aí. Moi ben. Pois moitísimas gracias, Maite. Nada, gracias a vos. Encantadas de terte aquí, menudo luxo. Gracias. Bueno, graciñas.